un problema que pode ser un problema, reitero, de todos, de un veciño ou de un mesmo. Non perdas a túa vida, ti és o responsable. Quero facerlle ver, a través do esforzo dos voluntarios e de todos os colaboradores nesta campaña, que a vida é o máis importante que existe e que, como reza o refrán, máis vale prevenir que lamentar. Desde que iniciamos campaña de prevención de atropelos, podo anunciar que a Policía Local denunciou a un total de 50 conductores, 16 por non respetar semáforos e 24 por estacionamentos indebidos que dificultaban a visibilidade en mediacións de pasos e zonas peonís. Ademais, apercibiuse a 59 peóns por cruzar de xeito indebido a calzada e 6 foron denunciados por poñer en risco a circulación debido a este